Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O instrumento do viñedo se encontra na fase de maduración, o sea, a maioría de Rías Baixas xa comezou en vero e polo tanto estamos en ese proceso, non? É un proceso de maduración onde a partir de agora pois se vai a definir o que vai ser a próxima colleita en calidade e en cantidade. Con respecto ás enfermedades, pois bueno, salvo aqueles viticultores pois que tuveron problemas de mildio e foron arrastrando problemas, pois bueno, aí nos encontramos con moitas parcelas, con racimos secos e incluso con mildio ahora nos netos que están brotando, non? Os viticultores que se adiantaron un pouquiño, dado que foi un ano bastante difícil, de chuvias cada 7 días prácticamente, pois bueno, os que foron capaces de levar adiante, pois a día de hoxe, estes últimos días con estas temperaturas, estabilizaron un pouco o millo e, polo tanto, non debía haber grandes problemas nas parcelas que non tuveron ataques fortes, non? Polo tanto, eu creo que o estado de enfermedades que está bastante tranquilo hasta o momento. Enfermedades que poden ocurrir de aquí á vendimia, pois, bueno, están bastante controladas, pero sí que pode ocurrir, por exemplo, unha botritis, debido a choivas intensas, cerca de... Agora a pel da uva está moi blandiña e pode ter problemas de botritis en caso chovera demasiado. A polilla, se algunha polilla pois non foi ben controlada, pois sí que pode facer un oco na uva e por aí empezar unha botrite, ou incluso por la sequía, que agora poidan cair aguas en gran cantidade e esa uva que este xa moi madurando poida desprenderse e tamén provocar unha pequena botrite, non?
Son casos moi puntuales, pero bueno, eu creo que os viticultores xa son profesionales e creo que xa contan con todas esas incidencias e creo que a partir de agora non debía de haber grandes problemas, o que sí, cara á vendimia, pues bueno, todo pode ocurrir, todo depende do tempo. A nivel de tratamentos eu creo que xa os máis ou menos case todas as adegas xa recomendaron aos seus viticultores, non, que remataran os tratamentos. En torno, eu creo que a este fin de semana, máis ou menos o 95% están rematados, pode quedar algún caso puntual, e incluso pois algún garda un pouquiño, pois se houbera botritis con produtos que teñen un plazo de seguridade de 3 días, o poden reservar por se houbera algún problema. Non quere dicir que o vayan a aplicar, pero o teñen reservado xa con un plazo de seguridade moi baixiño, por se fora necesario aplicar algún antibotrítico, por exemplo. O resto creo que está zanjado e a suerte está botada, non? Máis ou menos. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias 1 hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Syngenta. Os traballos que nos quedan agora que facer prácticamente é mantenimento do suelo, ter o máis limpo posible de ervas o que é o chan para poder facilitar a ventilación, ter a viña ben espuntada, os racimos deshojados que estén o máximo aireados posibles, aquelas espalderas que estén expostas moito ao sol que teñan un pouco de cuidado para que non poder queimar a uva, que intente sacar folla por a outra parte que non lle pete o sol ao mediodía, e polo tanto pouco máis, non? Mantenimento, ventilación é o máis que se pode facer cara á vendimia, non? Preparar o que son todos útiles de vendimia, telos preparados para non andar a última hora pois con improvistos. As altas temperaturas, pois bueno, non é que favorezcan moito realmente a uva, non? A partir de 25 grados, pois, bueno, o que faga máis calor non lle vai a beneficiar gran cousa. Sí que pode facer que adiante un pouquiño ese día de vendima, ese calor intenso, fai que as noites tamén se manteñan máis quentes e, polo tanto, ese estado de calor se prolonga dentro das 24 horas, o cual pode facer que se poida adiantar un par de días o que é a vendima prevista, non? Bueno, en respecto á cantidade non é fácil, non? Moi disperso, non temos datos suficientes do que é todo Rías Baixas, porque hubo problemas de mildio, problemas de corremento de flor, bastantes. Pola sequía tamén teño constancia que os racimos non son grandes, son pequenos, pero como todo, pois tamén hai parcelas moi boas, con bons racimos, sin mildio. O cual, en general, eu creo que vai ser unha colleita moderada. Vai ser unha colleita moderada, en torno a 10-11.000 kilos, e de calidad creo que boa. Ao final, aqueles viñedos que teñen racimos sanos, creo que a calidad vai ser boa, non? Se seguimos con esta tendencia, non creo que teña dúda en ese aspecto. En data, manexamos as datas aproximadas sobre en torno entre o 10 e o 15 de setembro, debíase de estar xa en vendimia. Na zona do Rosal do Condado seguramente empezarán moito antes, e por aquí polo Salnés, que sempre é un poquinho máis fresco, pois eu creo que eso, en torno ao 10 de setembro, 15, estaríamos aí prácticamente na vendima. Pois nada, o consello é iso, o ter preparado o máximo posible toda a ferramenta de vendimia, ter a xente ben anotada para que sempre temos problemas de personal. Esa é unha tarea que hai que ter bastante prevista, porque nos xogamos todo en ese momento, que é a vendima, despois de todo un ano de moito traballo e moito esforzo,
pois, bueno, nos xogamos aí un pouquiño na vendima todo, non? Por lo tanto, seleccionar ben o personal de vendima para que esa uva chegue o mellor posible ás adegas. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. A Xunta de Galicia incorpora a variedade de uva autóctona Ratiño Gallega á listaxe de admitidas para a elaboración de viño con denominación de orixe Rías Baixas. Explican dende a Consellería do Medio Rural que se realizaron os estudos que acreditan que se trata dunha variedade autóctona recoñecida. Por tanto, a elaboración dos viños protexidos pola de Rías Baixas realizarase exclusivamente con uvas de variedades Albariño, Treixadura, Loureira, Caíño Branco, Torrontés, Godello e Ratiño Gallega para viños brancos e Caíño Tinto, Espadeiro, Loureiro Tinto, Sousón, Mencía, Brancellao, Pedral e Castañal pros tintos. Nesta iniciativa xogou un importante papel a cooperativa de barro Viña Moraima, ademais de traballar da man da misión biolóxica para demostrar que o ratiño era unha variedade única e autóctona, recuperaron e rexeneraron varias cepas centenarias e mesmo elaboraron un viño experimental bautizado como Mausiño, realizado no 2015. No 2021 a misión biolóxica conseguiu que o ratiño se incluirá no rexistro de variedades comerciais. Esta variedade tamén se inclúe na listaxe das admitidas na elaboración dos viños da indicación xeográfica protexida Barbanza e Iria. Ademais, no referente á denominación de orixe Rías Baixas, modifícanse os requisitos obrigatorios das mesturas das variedades para as tipoloxías de viño Rías Baixas Rosal, Rías Baixas Salnés e Rías Baixas Ribeira do Ulla. Compre lembrar que estes viños poden levar, xunto co nome da denominación de orixe, outros nomes de zonas do seu territorio, se ademais de estar elaborados en adegas do correspondente territorio, contan tamén con uvas desa área xeográfica e de determinadas variedades. Polo tanto, a partir de agora, aqueles caldos elaborados baixo o nome de Rías Baixas Rosal, realizados e producidos na subzona do Rosal, deben ter unha porcentaxe igual ou maior do 70% dunha ou varias variedades Albariño, Loureira e Caíño Branco. No caso de Rías Baixas Salnés, da subzona do Val do Salnés, e Rías Baixas Ribeira do Ulla, subzona Ribeira do Ulla, terán que conter unha porcentaxe igual ou maior ao 70% dunha ou varias das variedades Albariño, Loureira, Treixadura e Caíño Branco. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Bo sabor de boca en Cambados tras superar din con éxito o reto que supón para o Concello organizar a súa festa do Albariño, unha cita que aseguran non tocou teito. Que o balance que facemos é positivo, creemos ou dámonos conta de que a festa do Albariño aínda non tocou teito, o vemos no número de cataviños vendidos, que este ano chegouse aos 40.000, segundo os datos que nos facilitou o Consello Regulador. Tamén o podemos comprobar na cantidade de botellas retiradas no Paseo da Calzada, é dicir, sin contar o resto, no Paseo da Calzada retiráronse 12 toneladas de vidrio, que tamén é algo superior ao ano anterior.
Dende o goberno local apuntan que a festa transcorreu sen incidentes de importancia, máis aló de algún conato de pelexa, furtos menores de carteiras e móviles e cortes con cristais. Están satisfeitos co funcionamento dos servizos básicos, como seguridade, atención sanitaria e limpeza. Todos eles foron reforzados coa contratación de empresas privadas. Debemos ser conscientes de que supón para un concello como Cambados de menos de 13.700 habitantes, cos recursos limitados que ten, afrontar esta tarefa tan ardua, non tan inmensa como que a festa, como ben dixo o alcalde, xa non a festa, digamos, etnogastronómica máis grande de España e como festa en tal podemos decir pois prácticamente a festa máis grande de Galicia. Tamén están satisfeitos dende o Concello coa acollida que tiveron as propostas paralelas á oferta das casetas no Paseo da Calzada, iniciativas que permitiron diminuir a presión nos puntos centrais da festa. Crear un pouquiño distintos ambientes para que todo o mundo teña cabida na festa do Albariño, o que ven a tomar o viño, o que ven a disfrutar da festa, o que ven aos concertos, e que podan disfrutar todo o mundo do que máis lle gusta, incluso moverse entre os distintos espacios e ao mesmo tempo reducir un pouquiño esas aglomeracións tan fortes que se producían no Paseo da Calzada. O que teñen claro cando acaban de despedir a edición número 72 do Albariño é que a festa aínda ten capacidade de crecemento, polo que o Concello xa pon en marcha a súa maquinaria para organizar a festa do Albariño do 2025. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O Pazo de Goián será escenario da primeira das xornadas do Boviño Fest, un festival que nace coa idea de continuidade e que pretende poñer en valor os adegueiros da zona que traballaron arreo para conseguir a indicación xeográfica protexida. Pero non só iso, xa que no festival conxugaránse tamén gastronomía e música. E tamén poñemos en valor todo o traballo que fixeron os bodegueros da zona, porque sí existen aquí bodegueros, e sí fan viño, e o viño é cultura, como explicaron antes, e vámoslo fusionar ca gastronomía, que tamén a temos, entonces aproveitamos para darlle tamén un pulo a exaltación do mexillón que recuperaron, e unimos, sabes, para que as cousas vayan da man. Traballamos un pouco nese senso. Esta primeira edición do Boviño Fest servirá tamén para homenaxear a Antonio Saborido, un dos principais adegueiros da zona, xa falecido. Activista en todos os sentidos, nas AMPAs, en asociacións e como non ca súa bodega Xirpín, creo que é un homenaxe moi merecido a unha persoa que fixo e colaborou tanto con o noso Concello e con todas as actividades culturais, turísticas e de promoción. Estaremos aquí, como non pode ser de outra maneira, brindando por Antonio Saborido. Non faltarán as catas de viños da IXP Barbanza Iria, degustacións gastronómicas e acompañamento musical, ou tamén o túnel do viño. Vai ser un día moi especial, con túnel do viño, con catas, con paseos guiados polo Pazo, con actuacións musicales, con DJs, o acceso totalmente gratuito e despois todas as accións que se poden facer aquí, espero que a xente as disfrute porque estamos poñendo moito empeño nesta primeira edición que será a primeira de moitas. A segunda das xornadas terá lugar na Pousada da Galiza Imaxinaria, con máis catas, degustación de mexillón e o concerto de Desar Swing Quintet. Este domingo o Pazo da Golpelleira de Vilagarcía acollerá o capítulo da Orde da Ameixa. A conselleira de Vivenda María Martínez e Milagros Señorán serán nomeadas donas da Orde, en canto o cabaleiro será o capitán marítimo Juan Andrés Pérez. Son os premios que sempre dimos como orden gastronómica. O premio ao parquista xoven recaerá en Carlos Romero, mentres que o de honra será para Santiago Fernández. A familia do Pazo da Golpelleira recollerá a Ameixa de Prata, mentres que a de ouro será para Bruno, Raúl e Borja, o trío coñecido como os mozos de Arousa. A mesa de ouro que sí que a pode adiantar porque era un compromiso que tiñamos do ano pasado aos mozos de Arousa, a mesa de ouro 2024. O seu nomeamento será o momento central dun acto que comezará ás 12:30 do mediodía. Antes, as confrarías participantes realizarán o tradicional desfile. A programación completase cun show cooking coa Ameixa Carrilexa como protagonista. A degustación acompañarase con viños de adegas de Vilagarcía da denominación de orixe Rías Baixas.
A mesa de carril garantizada, vamos a facer un show cooking co Miguel Mosteiro, que se traballou con nós moitas veces, tanto para nas promocións que facemos ca Consellería do Mar, vai a preparar diferentes elaboracións onde o público poderá, pois, o que acabas de decir, degustar a auténtica mesa de carril, que deso se trata. Os interesados en asistir ao acto poderán facelo previa inscripción chamando ao PP Parquistas de Carril. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura toni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.